Bueno, escollín para comenzar a miña presentación a campaña do 8 de marzo deste ano. Escollina por dous motivos. Primeiro, porque me parece que invita a unha reflexión que é importante e, sobre todo, importante despois da intervención de Antolín, da que acaba de facer, e, por outro lado, porque hubo moita xente que non entendeu e que foi unha campaña moi controvertida. Non? Escollimos o lema de igualdade para qué? E, bueno, se mirades abaixo dentro das viñetas que aparece, pon, informa o cadro de personal que a vista das alarmantes desigualdades laborais decidín igualarvos por abaixo. Por que se escolleu este tema? Ao mellor foi incluso fruto dunha pequena frustración entre as persoas que traballamos principalmente en políticas de promoción de igualdade entre homes e mulleres no ámbito laboral, non? Eu lembro, o ano pasado, bueno, nos vimos denunciando as desigualdades principalmente no mercado de traballo entre homes e mulleres desde que comezou a CIGA. E é verdade que sí que existiu unha visibilización social incluso de esas reivindicacións, sobre todo a partir do ano 2007-2008, no que sí que entraron as leis de igualdade, que para nós foron insuficientes, pero que aplaudimos, que acollimos, que intentamos desenvolver e que se frustraron xa coa propia entrada da crise. E pese a todo iso, sí que, cando se realizaban os informes e se analizaban as análises sociolaborales da situación de homes e mulleres, tiñamos que recoñecer que se estaban igualando, que a nivel de tasas de desemprego, a nivel de ocupación e incluso a nivel de condicións laborais. Non? Eu disto lembro esta frustración que dicía, como yo nos levou a escoller este lema, o ano pasado participei nun debate con comisións e con UGT, non? E entón, a hora de reivindicar moitas cousas, elas aplaudían moito dicendo non, é que todo isto é pola lei de Zapatero, que gracias a que se fixeron ese tipo de políticas e sí que agora é verdade que se está traballando desde unha perspectiva de igualdade. A min iso frustrábame moito, porque eu despois traballo nas empresas e vexo cal é a realidade. E vexo sí que houve un boom, que a xente dixo, ah, temos que facer isto, e se empezou a negociar, pero poucos son os planes de igualdade que se levaron adiante, poucos son os convenios que siguen tendo en conta introducir medidas reais de promoción de igualdade de mulleres, de promocionar a igualdade entre mulleres e homes, tanto a nivel de empresa como a nivel de sectores. Cada vez vai a menos. É verdade que cando foi a lei do ano 2007, a min veu moita xente que revisara convenios, principalmente para introducir todas as medidas de conciliación que se acababan de aprobar, ¿no? Para que, digamos, que actualizar o texto do convenio, pero bueno, sí que se aproveitaba para cambiar outro tipo de cousas que algunhas eran aceptadas. Eso agora xa pasou, ¿eh? Como, ah, foi ese cambio, tuvimos que actualizarnos e aí quedou. E as poucas que se introduciron non se aplicaron. O sea, é moi foron casos moi contados, eu falo do que sei e da provincia, bueno, de Vigo en concreto, nos que sí que houbera unha repercusión real das medidas que se introduciron no convenio. Non? Por que todo isto? Non é porque non foran importantes, porque de repente, bum, veu a crise. Entón, que pasou con esa crise? Pois pasou, por exemplo, que o sector da construción leveu un mazazo impresionante, as tasas de paro de ocupación masculina aumentaron a nivel bestial, empezaron no sector da industria aquí, bueno, falo da comarca de Vigo porque penso que todo o mundo a temos na cabeza, porque, ainda que, por exemplo, non senda que non participemos, o sea, que non se sades traballadores e traballadoras da automoción, pues seguramente tedes algún familiar ou alguna familiar que traballe ou que traballou nelas, ¿no? Entón non é alleo a ninguén. Empezaron eses grandes seres que había, que facían que todo o persoal que estaba con contratos temporais se fora para casa, que incluso hubo moitas empresas que, cando estaban de ERE e fechaban, movían máquinas a Portugal, a Vila Nova de Cervera, a todos esos polígonos novos que hubiera, hubo moita deslocalización encuberta. Digamos que hubo unha grande crisis que fixo que tamén a atención se centrara en outras cousas. E despois desa grande crisis que vemos, que é verdade, que a nivel de comparar certas condicións laborais de homes e mulleres se igualan, non? Igualanse por qué? Non porque houbera unhas políticas de igualdade que promoveran esa igualdade, sino que
Os principales sectores e os principales empregos que se veron afectados por esta crisis foron os masculinos. Por un lado, polo tema do sector da construcción que comentaba antes, que era principalmente masculino, e por outro lado, porque coas seguintes reformas laborais, despois de todo isto do tema dos ERES e tal, tal e como comentaba Antolín, o despido abarátase e as empresas comezan a prescindir de moita xente que lles saía a cara. Entón, é máis fácil despedir e elixen despedir pois, a xente que ten mellores condicións laborais e que ten empregos máis precarios, é dicir, os traballos máis dignos. Non? Bueno, vou pasar da presentación porque un lío ila cambiando e aparte creo que xa levamos aquí suficiente tempo para non empezar a decir datos. Entón, vou tentar facer unha exposición de máis ou menos a situación sociolaboral das mulleres sin estar aportándovos moitos datos, vale? Como era a situación, o sea, nos que vimos denunciando principalmente os puntos principais de desigualdade entre homes e mulleres no sector laboral. Por un lado, o tema da contratación temporal. Isto que provoca unha inestabilidade laboral, provoca tamén que as vidas laborais se vexan resentidas. Por outro lado, hai contrataciones en categorías inferiores, é dicir, moitas veces as mulleres principalmente realizan traballos de categorías superiores ás que están contratadas, a contratación parcial, que te hipoteca a túa vida, porque estás a expensas por un traballo miserable, estás a expensas da túa empresa e dos horarios que te poda marcar, e as enormes tasas de desemprego. Digamos que estas son, as enormes tasas de desemprego e un último factor que se me esquecera é o tema da subcontratación que me acaba de lembrar Antolín, que tamén sempre estivo moi feminizada. E aquí eu lembrome o tema este que agora comentaba de empresas que subcontratan, eu creo que aquí hai varios exemplos de empresas deste tipo e eu a que teño máis presente de moitas subcontratas non é que que empezara a ser no ano 2015 nin no 2016, eu creo que esta empresa leva subcontratando traballos na casa a mulleres desde o ano 2016, unha empresa matriz relacionada co sector de automoción que na empresa principal traballaban principalmente homes, pero a nivel pues, cableados, ¿no? que era subcontrataba talleres nas casas que eran de mulleres que incluso viñan as fillas a traballar ali, bueno, e eso pasaba non agora, eso pasaba no ano 2007. E sírveme de exemplo para todo isto que intentaba decir. Estas son as condicións de desigualdade que denunciamos e estas son as condicións que agora se están estendendo tamén o colectivo masculino. E isto é o que fai que nos igualemos. Oxe, onte, cando empecé a preparar esta exposición e falei coa economista que fai os informes, dicíame, eu isto levo dicindo desde fai tempo. Estamos dicindo, é un escándalo as condicións laborais das mulleres, pero que é real e é posible e fan ese traballo. E en calquer momento isto se estende. Por que? É como un experimento, o sea, se unha se poden facer, por que non o pode facer o resto da xente? E pese a iso, seguimos sendo discriminadas. O sea, non é solo que partíramos desa situación tan desventaxa, senón que incluso agora que se estenden estas condicións que nos viñamos denunciando, incluso agora, as nosas condicións laborais siguen sendo peores. Por iso é importante falar disto e por iso é importante visibilizar este tipo de desigualdades, porque unha nos afectan diariamente e nos afectan o noso propio futuro. Non? A nivel de poboación parada, por exemplo, no desemprego, sí que se mira esta tendencia de que se igualaran en homes e mulleres e agora, desde que a crisis entrou no ano 2008, tamén podemos facer un pouco de perspectiva e un pouco de decir que vai pasar no futuro, que está pasando no futuro. Non? No ano 2008, a tasa de paro femenina era 3 puntos superior á tasa de emprego masculina. Na actualidade é de 1,3 puntos superior. Pero no ano 2012, a tasa de emprego masculina superou a femenina. É dicir, aumentou máis o desemprego masculino que o desemprego femenino. E agora os homes volvan a incorporarse ao mercado de traballo,
pero nestas condicións que viñamos dicindo, é dicir, destruíse o mellor emprego, quedou o peor emprego, e agora incorpórase nestas peores condicións. E logo, outro factor, non só medra o desemprego femenino, que tamén medra co masculino, aínda que non en igual medida, senón que o dato importante aquí, diferenciado, é que medran o número de mulleres que siguen en desemprego. É dicir, que así como antes, nos empregos temporais casi eran, bueno, digamos que tiñan unha porcentaxe de feminización bastante alta, agora se baixa e iso provoca directamente que haxa moitas máis mulleres que non topan ese primeiro emprego ou esos empregos temporais. Por tanto, hai unha maior incidencia nas mulleres que siguen sin topar emprego que no colectivo masculino, pese a que tamén é unha incidencia importante. Outro dato importante, aparte da poboación parada, é a poboación inactiva. A poboación inactiva é aquela que non busca un emprego retribuído, non? A maior parte da poboación inactiva na Galiza son mulleres. E soese dicir que é por cuidado de familiares. Digamos que o peso da poboación inactiva, tanto homens como mulleres, son persoas que reperciben pensiones de xubilación ou pensiones asistenciais, non? É superior no caso de homes que no de mulleres. Sí que é verdade que logo a gran diferencia está nas persoas que se dedican ao cuidado dos fogares e ao cuidado de fillos e fillas, non? Que no caso das mulleres é un 29%, no caso dos fogares sin estar facendo cuidado de fillos e fillas, e no caso dos homes solo é un 7%, non? E no caso das mulleres un 15% máis ou menos da poboación inactiva adícase ao cuidado de fillos e fillas. Que pasa? Aquí hai outro dato que non sae, que é a de os traballos sumerxidos. As empregadas domésticas, a xente isto que traballa neses talleres de subcontratas ou que fai chollos, non? Que sí que hai un alto grado de feminización que non se pode, que eso non podemos é un dato que non podemos sacar de ninguna parte. Pero tamén hai que telo en conta a hora de estudar o que é a poboación inactiva, que hai un grupo grande de mulleres que fan traballo que non se ten en conta. E en que repercute todo este tema de paro, contratacións e tal? Nas pensións. E as pensións sírvenos para ver exactamente cal vai a ser o futuro disto seguir así. No ano 2015... a media das pensións nas mulleres, o sea, había unha diferencia entre as pensións de mulleres e homens de en torno a 350 euros. Estamos falando de 350 euros de pensións de media de 750, é dicir, os homens cobran en torno a 900 e algo e as mulleres cobran en torno a 500 e algo. O sea, é unha diferencia que é importante. É unha diferencia importante, é unha diferencia que crea pobreza, é unha diferencia que crea dependencia e é unha diferencia que é o momento agora de pôr as solucións para que isto non se siga perpetuando, non? Porque agora mesmo, iso, os empregos que hai moita xente que subsiste cun emprego temporal, bueno, moitas mulleres que subsisten cun emprego temporal, incluso facendo traballos, pues, limpeza do fogar e tal, que a partir de certa idade pues, non van a poder realizar por razóns físicas. Pese a que sabemos e todo mundo coñecemos casos de mulleres de máis de 70 anos que siguen realizando limpeza de fogares porque non se poden permitir deixar de traballar. E logo, no tema das pensións tamén repercute directamente o que son as bases de cotización. Vou deixar as bases de cotización porque logo me vou a parar a falar un pouco máis a fondo do que é a desigualdade salarial, que, bueno, vou falar só da desigualdade salarial. Bueno, a desigualdade salarial. Todo o mundo, e está moi, moi na boca de todo o mundo, a brecha salarial de xénero, que as mulleres cobramos en torno ao 20 e pico, casi 30% máis cos homens, e algo que, digamos, está presente, sobre todo, cando son os 8 de marzo nos medios de comunicación, e que é algo que é bastante visible, non? Pero sí que é algo que vexo que non todo mundo entende, porque eu logo vou ás empresas
e fago diagnósticos para facer os planos de igualdade e efectivamente tú analizas e dices, pois sí, mira, cobra menos as mulleres que os homens. E todo o mundo te dice que no, que eso é imposible, que no, que saben perfectamente que a operaria que ten ao lado que cobra igual que ti, que si non é porque ten menos antigüedade ou que tal. A que se fai referencia cando se di que se cobra menos? Aos salarios medios, é dicir, ao poder adquisitivo de homes e mulleres. Se se calcula a media de ingresos que percibe un home e a media de ingresos que percibe unha muller, é cando se mira esta diferencia. E esta diferencia é moi importante porque é a consecuencia directa de todo o que viñamos denunciando antes. É dicir, de ocupar categorías inferiores ao traballo que está realizando, de contratos temporais, de non conseguir antigüedade, de contratos precarios, etc., etc., etc. Entón, por que é importante visibilizala e por que é importante meterlle man a desigualdade salarial? Porque é a consecuencia das desigualdades laborais existentes entre homes e mulleres. Pese a iso, existen e sí que existen e son moi comuns e non vin unha empresa onde non existira que unha muller e un home realizando o mesmo traballo ela cobre moito menos. Como caso así máis chamativo, eu lembro-me xa fai moitos anos dun, que me esquecera del, pero onte preparando lembrábame que houbera unha empresa que tamén se dedicaba creo que a cablerías que homes e mulleres cobraban sobre 1.200 euros, non? E as mulleres asinaban a nómina, pero cobraban a metade. O sea, estaban asinando a nómina e cobraban a empresa, denunciáramolo, pero fechara e quedara aí. Pero, claro, dís, pues efectivamente, existen estes casos e son sangrantes. Non pensemos que a desigualdade salarial só se debe a casos como eses, pero sí, e son comunes. E son comunes estes casos nos que as directivas, imagínate, pues eu coñezo un caso, de aínda fai bastante pouco, dunha comercial, dunha empresa que se dedica ao peixe, pois entereuse que estaba cobrando, ela non chegaba a 2.000 euros, e levaba unha gama e a outra persoa, que era un home que levaba outra gama, que facía exactamente o mesmo traballo que levaba ela, cobraba 5.000. Entón foi a decir ao xefe que non podía seguir así. E a resposta que tivo é, bueno, muller, o teu salario é un salario para axudar na casa. Pero eso é algo que lle dixeron a alguén fai un mes, pero é algo que está na cabeza de moita xente. E é algo que pasa e é algo que se asume incluso desde as propias mulleres que están realizando ese traballo. Aínda que non o teñas presente, é algo que sigue aí presente, ahora, incluso ahora de valorarte tú no teu propio traballo. Entón, tú cando analizas os salarios de homes e mulleres das empresas, hai desigualdade. Hai desigualdade por varios motivos. Hai desigualdade porque en todas as empresas existen estes casos que normalmente están en dirección. Logo hai sempre algunha muller moi valorada, que soe ser economista, que cobra máis ou menos ben, pero en dirección con menos cualificación, porque a maior parte das empresas da industria do entorno de Vigo, as persoas que están na dirección das empresas non teñen unha cualificación espectacular como para cobrar os salarios que cobran, e as mulleres que están por debaixo deles teñen como triple de cualificación que eles. Pois, en primer lugar é por iso, porque os que máis cobran son os homens que son os directores, e logo cando están, digamos, nese segundo escalafón está máis valorado o emprego que fan os homes que as mulleres e hai unha desigualdade. Despois seguimos baixando e na categoría administrativa casi está feminizada, entón pues, soe ser máis ou menos igual, se entra alguén, pues, prevención de riscos, as técnicas de saúde laboral, bueno, todo isto máis ou menos cobran igual. Baixamos e vemos en mandos intermedios. Os mandos intermedios é aí como un teito de cristal que existe permanentemente nas empresas, é dicir, incluso en empresas que estamos a 40-60 a nivel de operarios e operarias, despois en mandos intermedios, pues, a presencia de mulleres é anecdótica, pero en todas, non hai unha que eu vexa que se chegue aí. Empregos de xornada a tempo parcial. Isto que permite? Isto permite xogar moitísimo máis co tempo das persoas, porque normalmente van ligados a unha flexibilidade horaria, estes empregos que normalmente son de 24, 30 ou 33 horas, algúns, pero 24, 30, 33, cada vez se estenden máis tamén no comercio de alimentación,
en tema de teleoperadoras y o gran modelo de Inditex, que esto es otro tema de controversia, que siempre nos metemos con Inditex, incluso hubo escoitei que era autoodio, que como era una empresa galera, que machacábamos más y tal, porque realmente los salarios no son malos, pero en Inditex, pero claro, no solo nos vamos a centrar en los salarios. ¿Qué provoca, por ejemplo, que yo esté trabajando vendiendo ropa en Inditex con una jornada de 24 horas que me varían cada 15 días? ¿Qué provoca eso? Provoca tener unos ingresos limitados que fan que no pueda buscar otro empleo, que ainda por arriba me tenga que sentir muy bien porque trabajo en cualquier tienda de estas, y que la empresa pueda xogar conmigo como yo da gana. Es decir, tengo a mi vida hipotecada a esas empresas. Y aparte, el tema de tener unos salarios justos para sobrevivir, fai que a tu autoestima estés muy ligada a tu empleo. Y quiero explicarle, porque esto es algo que creo que también hay que tener en cuenta a nivel de valorar desde que entró la crisis y desde que todos estos cambios legales que quisieron que se legalizara toda precarización que nos viñamos denunciando, ¿no? Psicológicamente, tú, a seguridad de que puedes tener ahora de tener garantida una mínima de subsistencia, es totalmente diferente a seguridad de que pueda tener una persona con unos ingresos que le dan para sobrevivir. Y con esto yo creo que o que se xoga a hora de promover estos contratos también a tiempo parcial, que incluso te dicen, bueno, te da para seguir estudiando o aumentando estos conocimientos o para buscarte otro empleo, que después en la realidad es muy difícil de entonces, yo creo que esa inseguridad que te crea, esos ingresos tan limitados, esa, digamos, volatilidad de empleo, no, que me refiero a que no cuesta nada que te despidan, ni cuesta nada contratar a otra, incluso estás con contratos temporales y tienes que demostrar que tú puedes ir esos tiempos que te din para que te vuelvan a llamar y para poder llegar a consolidar ese empleo. Esa es, digamos, una estrategia que yo creo que es desmovilizadora y creo que individualista, porque muchas veces fai que tú no te puedas unir con tus propias compañeras o para poder reivindicar unas condiciones mejores. Es decir, deixádenos organizarnos a nos de otra manera para poder estar mejor, ¿no? Incluso es insolidario muchas veces pedir que te aumenten las jornadas sabiendo que hay no sé cuántas temporales en su casa esperando a que chame. No es mejor distribuir o porque queda entre las que estamos que cada quien pueda tener una jornada. Bueno, pues todos estos chantajes son los que se utilizan, pero a consecuencia de todo esto, esta inseguridad que fai que tú estés así hipotecada a tu empresa y tu tiempo de vida incluso esté hipotecado a trabajos que en realidad son precarios y que dan para subsistencia. Bueno, y el último gran punto, los amigos que me miran. Entonces me pasa todo esto y voy a ir al tema de conciliación. Deixeino para el final el tema de conciliación porque al final es un punto clave. Es un punto clave a hora de analizar cualquier cosa que tenga que ver con la desigualdad de hombres y mujeres, tanto en el mercado de trabajo como a nivel social. Siempre que nos juntamos, incluso en las reuniones que acabamos haciendo aquí dentro del propio sindicato, siempre acabamos hablando solo del tema de conciliación. ¿Por qué? Porque es una preocupación y porque es un obstáculo realmente a la hora de desenvolver carreras profesionales, a la hora de con trabajo y a la hora de percepción que el propio mercado laboral tendo colectivo de mujeres. Fuera de que los usos, los derechos para conciliación están totalmente feminizados, fuera de que no son suficientes, o problema de base está a propia cultura y a percepción que se ten no mercado de trabajo sobre la maternidad. Sigue se vendo a maternidades como un problema. No hay una sola empresa que no te fale de maternidades como un problema. Pues sí, efectivamente, señores, trabajan con personas, con hombres y mujeres. Y la maternidad es la cosa más normal del mundo, que no se debería de ver como un problema, sino que debería de estar dentro de la vida normal de la propia empresa, como a baixada de las acciones o como cualquier otra incidencia que pueda hacer que tengan que prever algún cambio o algún sistema.
cambiar o sistema de organización da empresa. Hai mil cousas máis que fan perder moita máis pasta as empresas, que non son tan problema como que unha muller se quede embarazada, ou que de repente pois é unha empresa que acaba de, que cando se creou entraron X mulleres de X idades e empezou a haber un vulnerán e se me quedan todas embarazadas. Pois sí, efectivamente, as persoas teñen fillos, quedan embarazadas e iso debería ser algo normalizado e que se levara con tranquilidade dentro do mercado de traballo. E iso non pasa. Outra cousa que sí que percibín desde a entrada na crisis foi a volta, o retorno. Houve uns anos que como que despedir unha embarazada era algo que se tiña certo respeto, ou por lo menos non me llan tanto polo sindicato, pero eu falo do meu traballo, e sí que estuvo empezando a notar, xa levo un tempo notando, que volve a haber este tema de os despidos ás mulleres embarazadas. Sempre, tú te quedas embarazada, xa non vas a rendir como antes, xa me vas a pedir unha reducción de xornada, xa non é un problema só que estés embarazada e que te teñas que cubrir, sino que tú xa non vas a ser unha traballadora válida desde o momento que eres nai. E isto é algo moi común e que todo o mundo seguramente identificaredes. Eu tamén digo, cada vez que atendo a alguén que me di, no, que se me amenazaron, que me van a despedir, claro, moitas veces esa amenaza non chega a ser un despido, pero digo, bueno, tú non te preocupes, chegarás, terás que dar a batalla mellor por unha reducción de xornada, por un horario e tal, pero ao final pasa. E é moi fastidiado decir isto, pero é a única maneira que vexo de tranquilizar esa angustia que dices, joder, acabo de ser nai, teño mil agobios, me tenho que incorporarte e organizar o meu tempo, e ainda por riba me están amargando a vida estos que si vou chegar, que non vais pedir, tú si non te marchas, tú te vas a estar... En outro día, chamou unha rapaza que traballa nunha frutería que a levan machacando, porque ela gañou por sentencia os sábados desde que a gañou. E agora volven outra vez, co tema este da reducción diaria, pues volven outra vez a por ela, por ela, por ela. Entón, ela dixen, ten cuidado, porque as túas fillas teñen 8 anos e tú tenas dereitos hasta os 12, pero a partir dos 12 teño dereito seu. Dereito seu que te podo despedir. Es que é o que me está dicindo. O sea, vivir con este tema constante. O desta rapaza é algo anecdótico porque, bueno, aquí hai varias empresas grandes de fruterías que se quedarían para un análisis moi extenso sobre as cousas que fan. Claro, estamos falando de que parten de xornadas de 60 horas. Entón piden unha reducción. E claro, di, no, mira, que vou reducir un 12,5%, vou facer 35 horas. Pasa de 60 a 35. Entón, están de uñas porque te levan roubando 20 horas a semana, que é moito dinheiro. Que xa lles digo, se alguén entra na túa casa e te rouba 200 euros, presentas unha denuncia. E a ti este home te leva roubando todos os meses, non 200, moito máis, e estás aí achantando e dai tes medo. O sea, pensa ben isto que está pasando. Entón, claro, cando partes dunhas xornadas de 60 horas que existen, que son reales, que as están facendo moita xente, e pasas a 35, tampouco lle vou facer. É moito tempo de traballo que perde. Pero bueno, gracias a iso, eu digo, bueno, polo menos, así visibiliza a explotación que están facendo, porque é escandaloso. E pese a iso, moitas delas me dín, no, a mí con traballar 45 me chega, pero non podo facer unha reducción a 45. Pero non podo, xa, non podes comunicar que te vas a reducir a 45. Entón, bueno, pero bueno, sirve para que fan as 35, ao final fan as 35, e digo, claro, e te estará fastidiando, porque realmente tú estás dicindo, mire, señor, non me robe máis durante uns meses. Pero ao final, tranquilízate. E é jodido decir isto, de mira, que te están machacando, que sabemos que isto vai pasar, non te preocupes, que ao final acabas infartando, tranquilízate, e ao final, porque somos boas traballadoras, porque a maior parte destas mulleres, o peor, que son boas traballadoras, que te dicen, jova, toda a vida e pringando, sempre dicindo, ai, que menos que, e agora, por isto, que me está, non te preocupes, tú sigues sendo boa traballadora, que ao final, acabas acalmando. É unha batalla que individualmente é moi difícil de dar. O tema este da percepción da maternidade como un problema é moi difícil de dar, porque estás nunha época bastante vulnerable, estás nunha época que a tua vida cambia, tens que aprender a moitísimas cosas, que tens que incorporar, e eu creo que pedirlle, e moitas veces o facemos, a estas mulleres, e hai moitas que se plantan, e gracias a elas, pois a cousa foi mellorando, pedirlle que levante a lanza e que vaya contra o mundo e que de repente tal é algo complicado con a situación de puta vulnerabilidade. E eu voto moito de menos que non sexa un tema de primeira liña da acción sindical, porque xa digo,
é que xa non é un problema de homes ou mulleres, é que é un problema de que somos personas, que non somos máquinas, que non nos poden pedir traballar como máquina. O sea, o mínimo que podes facer a hora de contratar unha persona é tener en cuenta que efectivamente, pues, si tiene unha vida, pues vai a ter un fillo, vai a ter unha filla, e é a cousa máis normal, todo é o mínimo. E isto é unha cultura base que eu creo que sí que hai que cambiar no mundo laboral, que sempre poñemos exemplos de países nos que sí que está modificada, e de feito, as reivindicacións que se fan incluso a nivel sindical da mellora dos dereitos á conciliación non parten desta base, porque moitas veces dicimos, non, é que o problema é que os homens non comparten a maternidade, nin collen a excedencia, nin tal. Non nos equivoquemos, nos países nos que a maternidade non é un problema, nin repercute nas carreras profesionais, non hai dereitos que compartan os homens. Hai dereitos intransferibles, hai mellores dereitos para homens e para mulleres. E non ten que ser que os homens empecen a conciliar a costa dos dereitos, dos poucos dereitos que as mulleres nos costou anos conseguir. Eu non renuncio aos meus dereitos como muller, porque fun eu a que estive na rúa dicindo que necesitaba máis dereitos. E non pode ser a costa de que nós estemos a ele de decir, non, home, que compartan, que tal. Sí, a responsabilidade sí, pero os dereitos teñen que ser intransferibles. Para homens e para mulleres. E efectivamente, e se queren iguales, pois iguales. Pero non pode ser a costa dos meus que se son os deles. Que tal como está agora mesmo o ordenamento laboral? A maior parte dos permisos son tú os das a cedes ou collos un ou collos outro. No? E isto é un choque frontal que eu teño principalmente con comisións e con UGT, en todos os planos de igualdade, que intenta nas medidas de conciliación abrir un punto de corresponsabilidade que é esa, principalmente premiar a homes que collen dereitos de lactancia, reducción de sol. O sea, se acolle un home, dan os horarios que quere, se acolle unha muller, non. Bueno, vamos a ver. Pero se estivemos nos anos e anos dicindo que necesitamos un horario, que é un pouco irracional, que non te obliguen a reducir cando a mellor nos tenan. Porque o tema esta hora, da reducción diaria, é un absurdo. Porque nos vemos en mil situaciones de que están obligadas a xente que traballa en sistema de quendas a mañan e tarde, que a mellor non necesita reducir para a mañan, está reducindo cando os nenos e as nenas están na escola para poder ter a reducción que realmente quere por a tarde. O sea, é un absurdo. Vamos para peor en vez de ir para mellor. A conciliación é un problema para o desenvolvemento das carreiras profesionais das mulleres, é un problema para que podamos ter empregos máis dignos e un problema principalmente porque a sociedade o vive como un problema e iso ten un problema para nós. E entón, eu creo que o primeiro que hai que cambiar é iso. Sí que é verdade que no momento, e iso parece que se está mellorando, de que os homens asuman do mesmo xeito que as mulleres as cuidades do fogar e os cuidados dos fillos e fillas, vai a mellorar. Principalmente porque é cando se van a dar conta do jodido que está o tema. Entón, cando se xamos máis e se xa unha forza, pois pode que se xa un problema de primeira hora. Pero un mentras digo, o tema das maternidades é un tema sangrante. É un tema sangrante. Si o das maternidades se fixera con calquer outro colectivo minoritario, isto sería, vamos, la catástrofe. Si dicen, no, es que como eres negro, en vez de como eres nai, a que se liaba, ¿eh? A que se liaba. E estamos mirando para outro lado constantemente a algo que se perpetúa e sigue. E incluso eu estou notando que volve a ter incidencia. Principalmente quería expoñer este tipo de estas cuestións para un pouco facer un debuxo do que a situación sociolaboral das mulleres. Realmente traía tablas preparadas con datos, pero creo que é mellor facelo así, se alguén ten algún tipo de dúbida ou así que o pregunte. E logo, solo por min, queda a parte de que volvamos un pouco a ter consciencia de que o traballo sindical pode ser un motor de cambio para paliar esta situación que estamos describindo, non? A negociación colectiva pode mellorar estas condicións e, sobre todo, a solidaridade entre compañeros e compañeros pode mellorar estas condicións e só así se van a conseguir. Despois tamén é importante e pode ser unha ferramenta útil realizar os planos de igualdade, que foi algo que se comezou a facer, quedou parado. Sí que é verdade que agora moitas empresas están negociando o segundo plan de igualdade e cando se dan conta que o primeiro nin o tocaron. Pero sí que é importante. E é importante porque moitas veces cambia a propia cultura empresarial. Xa solo empezar a falar de cousas que até ese momento non se falaran,
Xa iso é importante. Entón, eu sí que convido a que as delegadas e delegados que estades en empresas grandes ou incluso empresas que poden estar abertas a comezar a negociar os plans de igualdade, pois sí que convido a que pagades o esforzo de facelo, incluso que na negociación colectiva intentades forzar o poder de negociación deste tipo de plans, porque os plans son, digamos, que a estrategia máis completa que se pode aplicar dentro dunha empresa, non? Dentro dunha visión global. E, bueno, pola miña parte, xa...